Pois, bos días, Xavier. Hola. Somos Martina Filgueira, Vega Bermúdez, Adrián Fernández e Tomás Migueles. Vamos a facerlle unha serie de preguntas. Vale, pois para comenzar, como empezaches a interesarte polo mundo da ornitoloxía? Bueno, pois é un pouco longo, non sei. Digamos que antes de interesarme polo mundo da ornitoloxía en sí, o que me interesei era simplemente por andar polo campo e no campo surgiron as aves, non? Entonces, cando tiña aproximadamente 12, 13 anos, pois, bueno, vos sodes moi novas agora, pero hai uns anos, digamos que prácticamente todo o mundo que vivía en cidades, pois tiña algún pariente, se non directamente, o sea, moi cercano, que vivía pois nas aldeas, no campo. Entón, habitualmente, os meus pais visitaban pois a súa familia nunha aldea próxima, entón, bueno, eu iba por ali, e como realmente xa daquela non había nenos nas aldeas, pois eu que iba pois, a un fin de semana e tal, bueno, pois me dedicaba a andar polo campo, que polos bosques, así a explorar e tal, que é algo que me interesaba bastante. E aí descubrí que había, bueno, pois animais e cousas así, non, e tal. Entón, un dos grupos máis fáciles de ver, o de observar, bueno, pois era precisamente as aves, non? E a partir de aí, bueno, interesábame todo, pero, bueno, particularmente as aves chamaban a atención porque, bueno, teñas como máis acceso a eles, non? E, bueno, a partir de aí, aos 13 anos, perquei uns prismáticos moi baratos, moi malos, que me duraron un montón de anos, e a partir de aí, pois sí, que vin que eso, pois efectivamente, xa era algo máis serio, e digamos que incluso orientei a miña carreira profesional por aí. Más ou menos esa historia. Cando eras pequeno, tiñas algunha ave que che interesara moitísimo? Non particularmente, o sea, interesábame todas, en xeral, non? Logo, cando fui un pouco, bueno, así como de adolescente, así con 15, 16, non? Bueno, tamén hai que dicir que o mercado editorial daquela non era como de hoxe, entras en calquer web ou vas a calquera librería de calquera cidade e tes unha cantidade de títulos específicos, neste caso, por exemplo, sobre aves, que é abrumador, o sea, é tremendo a información que hai, non? Daquela, pensa que non tiñamos, bueno, cando eu era rapaz, pois nos 80, non tiñamos acceso a adquirir libros de inglés, e ademais o noso nivel de inglés era infinitamente peor do que podedes ter calquera de vos a día de hoxe. Entón, digamos que dependías de libros traducidos, ¿no? E os libros traducidos, pois, en fin, eran poucos, malos, a veces eran caros tamén. Entón, bueno, cando puiden ir empezando a comenzar a comprar libros, descubrín que había unha especie que eu veía habitualmente no entorno, bueno, pues, onde eu me movía e tal, que en cambio nos libros puña especificamente que non había, non? E entón, digamos que me quedou un pouco sempre de como, bueno, aquí sí que hai, non? Me vou interesar por esa especie para que se saiba, non? Bueno, e esa especie en galego a tartaraña cincenta, en castelán é o aguilucho cenizo, que é unha especie como ligada a zonas de estepa ou así, non? A zonas abertas, zonas cerealísticas, non? Pero en Galicia tamén había muitísimas, non? Cales son as claves para identificar paxaros que estén en perigo de extinción? Bueno, pois normalmente o que se fan é censos de todas as especies ou de grupos de especies, non? Entonces, bueno, digamos que nos últimos anos hai máis financiación para ese tipo de cuestións, entonces habitualmente pues, equipos de persoas van por zonas ou por determinados países ou territorios e entonces máis ou menos van contando. Isto de contar é un pouco relativo, pero bueno, van censando as especies, ¿no? E ao final o que hai son estimas da abundancia das especies, ¿no?
Antiguamente era todo máis precario tamén, antiguamente me refiro a 30 anos, era todo máis precario no sentido de que non había tanta financiación, non había tanta xente interesada, e entonces digamos que se iban picoteando coñecementos dun sitio de outro, non? Así moi pouco a pouco. Entonces, eso ao final, o que te permite, cando repites unha serie de anos, o que te permite ter unha secuencia, non tes unha foto fixa da poboación, sino que tes como unha película, non? Como varios fotogramas dunha película. Entonces, hai especies que ves que están declinando, que se está declinando muitísimo. Entonces, a partir de aí, cando se determina se está en peligro de extinción ou non, non? E tamén, ao mesmo tempo, hai unha serie de parámetros que marca a UICN, que é a Unión Internacional para a Conservación da Natureza, que explica, máis ou menos, cando que se pode considerar unha especie está en peligro de extinción. Bueno, pues declives por encima do 40% en 10 anos, bueno, unha serie de cuestións numéricas, ¿no? E basicamente eso é como se determinan que especies están, bueno, pues en peligro de extinción, ¿no? E tamén hai que ter en conta que, bueno, que unha especie que globalmente pode non estar amenazada, sí que pode estar amenazada localmente. É dicir, unha especie, por exemplo, que sexa abundante en España, non quere decir que en Galicia, por exemplo, estea en peligro de extinción, ou ao revés, ¿no? Ou unha especie que en Europa sexa moi abundante e o mellor en España, pois non é. Ese tipo de cuestións son tamén, bueno, hai que telas en conta. Ben, que che levou a especializarte neste tema? Bueno, pois un pouco a práctica, porque eu decidí estudiar biología, porque me gustaba todo particularmente, e como me gustaban particularmente as aves, e ademais que cando levas moitos anos nunha cousa, tienes unha especial habilidade, digamos, con esa cousa, non é o natural, simplemente tens máis experiencia, non? Entón, pouco a pouco, bueno, pues trateime de abrir camiño, pues, en ese sentido. Non quere decir que non fago outras outras, traballo con mamíferos, con plantas, con ecosistemas, con moitas outras cousas. Que aves cree que están nun maior perigo de desaparecer en Galicia e por qué? Bueno, é unha pregunta, se me enrollo podo estar aquí toda a tarde, pero bueno, vou tratar de resolver. Mira, en xeral podemos falar de todas aquelas especies que están ligadas a zonas abertas, a zonas agrícolas, que é algo que pasa, o que está pasando en toda Europa e, bueno, máis ou menos en todo o mundo occidental, o sea, pasa en Norteamérica, en Sudamérica, nas zonas tamén que se dedican á agricultura, en Asia, en África incluso. Entón, son aquelas aves que están ligadas, bueno, pues a medios agrícolas ou semiagrícolas, ¿no? Más ou menos tradicionais, ¿no? Entón, por exemplo, a ave da que estaba falando antes, a tartareña cincenta, é unha especie que tuvo un declive tremendo pues, nos últimos 20 ou 25 anos, moi grande. Pasou de ter pues, como unhas 2.000 parellas pues, a ter unhas 200, ¿no? Es decir, un orden de magnitude inferior, ¿no? Pero bueno, junto con esas aves hai muchísimas outras, desde labercas a labercas de varias especies, escribentas, o sea, todas ese tipo de aves, ¿no? E logo, por outra parte, están todas aquelas especies que están no límite da súa área de distribución en áreas marinas, ¿no? Entonces, por exemplo, moi famoso o caso do arao dos cons, que é unha especie que antes me refiro pues, a mediados do século pasado, era realmente abundante e había, bueno, pues, prácticamente en todas as illas de Galicia, acantilados costeiros, bueno, todos esos sitios, había bastantes especies, bastantes individuos e agora non están, ¿no? Tamén, por exemplo, unha especie que era típica destas zonas de aves marinas, que era a gaivota tridáctila, pues xa desapareceu hai moi poquísimos anos. Entonces, bueno, serían, digamos, os dos grandes grupos, ¿no? E logo, un terceiro grupo serían aquelas especies que son forestais, pero que son especies moi exigentes en canto a hábitat. É dicir, hai especies forestais que cada vez lles vai mellor porque hai máis masa forestal en xeral, pero requieren pouca calidade de bosque, ¿no? Pero aquelas aves que sí que requieren calidade de bosque, pues están desaparecendo. Por exemplo, a pita do monte, ¿no? Que desapareceu pues, prácticamente desde os anos 90. É dicir, hai como 25 ou 30 anos, ¿no? Así en termos xerais, ¿no? E iso, pues, bueno, máis ou menos serían os grandes grupos de especies que
que teñen problemas de conservación en Galicia. De que maneira é este fenómeno reversible e que podemos facer para evitalo? Eu sempre que me preguntan por isto do fenómeno reversible ou non, eu fago unha reflexión, non? E é que podemos estar nunha situación mala, ou algunhas especies poden estar nunha situación mala, non hai que preguntarse si é reversible ou non. Penso que o máis importante é parar o proceso, non? Deter o proceso, porque se non facemos nada, non é que se xa reversible ou non, sino que cada vez perderemos máis especies e máis biodiversidade, non? Sí que se poden facer cousas, non? A natureza, en termos xerais, en canto se cuida un poquinho, responde moi ben. A capacidade de recuperación en xeral das especies non sempre, pero en moitas ocasións é asombroso. Entonces, precisamente hai que deter aquelas prácticas que nos están levando precisamente a extinción de esas especies, non? En xeral, a degradación das zonas agrícolas e gandeiras, con usos que son cada vez máis intensivos, é dicir, que son máis a base de pesticidas, a base de biocidas en xeral, pois con máis concentracións parcelarias, máis uso de fertilizantes agroquímicos, manexos moi duros do chan, ese tipo de cuestións, non? E logo, pois, nos océanos, hai varios vectores, non? É dicir, por unha parte está a sobreexplotación dos recursos do mar, por outro lado a contaminación, que é algo moi evidente no caso do mar, non? Entonces, son cosas que se poden facer, non? Pero eso implica, e aquí está a dificultade do proceso, eso implica que vas ter que afectar a actividades económicas concretas, non? Se paramos de agricultura, pois vas de ter que pedir aos agricultores, aos gandeiros, que fagan ou que abandonen determinado tipo de prácticas, non? E as cambien por outras. Entón, a veces eso pois non se entende moi ben. Cales son as claves para conseguir salvar eses paxaros que están en perigo de desaparecer mencionados antes? Bueno, pois, por exemplo, o caso da gata faunera, que falaba antes, é prioritario seguir conservando as áreas abertas que todavía hai. Entón, unha das cousas clave que se pode facer é non plantar pinos e eucaliptos en zonas de matogueira, en zonas de monte baixo, que normalmente son vistas así popularmente, non? Como áreas que non teñen interese, ou, cando algo pretendemos ser despectivos con unha zona, decimos, es que eso está monte e tal, non? Pois o que hai que facer é precisamente cuidar esas zonas, non plantando piñeiros, eucaliptos, etc., non? Non solamente nas zonas de matogueira, sino tamén nas zonas de prado, non? E logo mantendo os prados con un uso tradicional máis blando, é dicir, non utilizar non utilizar, por exemplo, o millo, poñer millo en todos os prados, e non empregar, cultivos herbáceos intensivos, sino que deixalos de xeito un pouco máis natural, como era hasta hai uns anos, non? Iso por poñer un exemplo, iso beneficiaría ese tipo de prácticas a todas as especies ligadas a ecosistemas agrícolas, non? Más ou menos. E logo, as especies que hai no mar, obviamente reducindo a sobrepesca, limitando determinadas artes de pesca. Por exemplo, hai unha especie que todavía é bastante abondosa en Galicia, que é o corvo mariño cristado, pero unha especie que está globalmente amenazada, sobre todo no que é o sur de Europa, e entón está vendo moi afectada por determinadas artes de pesca. Os animais estos quedan enmallados en redes que están moi cerca das colonias, e entón a mortalidade é altísima. Entón, parando a determinados tipos de contaminación, etc., tamén se podría revertir a situación. Antes mencionou que o corvo está en perigo de extinción. Como crees que podemos evitalo? O corvo mariño cristado, que se queres buscar información en castelán é o cormorán moñudo. Básicamente o que hai que facer é proteger as súas colonias de cría de especies introducidas, como é o bisón americano ou tamén os gatos domésticos, evitar a contaminación no mar, evitar a sobrepesca no entorno das súas colonias e, sobre todo, evitar determinadas artes de pesca, determinadas redes que son
redes como fantasma, es decir, que no se ven, de nylon muy fino, no que quedan enmallados constantemente, ¿no? Entonces, bueno, facendo eso podría ser unha serie de bons actos, digamos, que podrían cambiar a situación. Que efectos tería sobre os outros animais e as plantas a desaparición dunha destas aves en peligro? Bueno, a ver, a metáfora, é moi difícil falar de efectos directamente da desaparición dunha especie concreta, non? Porque normalmente son efectos en cadea e son moi complicados. Moitas veces sabémolos precisamente cando ocurren, non antes, non? Entonces hai determinadas especies que son claves nos ecosistemas para que estos se manteñan digamos, intactos, ¿no? Por exemplo, os grandes depredadores dos ecosistemas, como o oso ou o lobo, son especies claves precisamente para manter toda a saúde do resto dos ecosistemas, ¿no? E aí sí que hai exemplos moi claros, ¿no? Por exemplo, co lobo, que recientemente foi incluído no listado de especies silvestres en régimen de protección especial a nivel de todo España. Bueno, pues os sitios onde desaparecen os lobos pues proliferan máis determinados herbívoros e eses herbívoros ao proliferar pues, o que teñen é pues, un maior número de enfermedades, poden transmitir a súa vez máis enfermedades, por exemplo, co caso das carrachas, das garrapatas, que teñen efectos negativos sobre a vegetación, ¿no? Entonces, é moi difícil de prever que pode ocurrir, ¿no? Cando son depredadores medianos, digamos, ou pequenos depredadores, como é o caso da tartaraña cincenta que te comentaba antes, bueno, ao final o que estás facendo é degradando determinados ecosistemas nos que vai haber pues, máis cantidade de micromamíferos, van a estar máis tranquilos ademais e iso pode ter consecuencias, por exemplo, que haxa efectivamente máis carrachas que ademais están que poden transmitir enfermedades graves ás persoas. Ese é un exemplo sinxelo, non? No caso de ecosistemas marinos, bueno, é complicado de explicar, pero hai equilibrios moi delicados, non? Por exemplo, as aves mariñas, en termos xerais, consumen, pues, obviamente, grandes cantidades de peixe, bueno, de outros organismos marinos, e logo fan as deyeccións en terra, nas illas e tal, non? E iso ten un balance a nivel global de fósforo no mar que é tremendo, é prácticamente bueno, é unha proporción moi importante da fertilización dos océanos en todo o mundo. E iso, a súa vez, ten repercusións, por exemplo, sobre as pesquerías, non? A nivel global, non? Entón, realmente hai que mirarlo caso por caso e moitas veces o peor de todo é que sabemos o que ocurre unha vez que ocurriu, non? E hai moitas cousas que son moi difíciles de prever, ocurren pues, problemas en cascada, consecutivos, etc. Que cree que poderíamos facer para concienciar a xente sobre este tema? É moi difícil, non o sei. Non o sei porque levo, pues, desde que tiña máis ou menos a vosa edade tratando de facer cousas e non teño claro que todas funcionaran. O máis importante, ao final, penso que o que podemos facer no noso entorno inmediato, é dicir, se temos unha idea concreta do que está pasando ou coñecemos algo que estea pasando, o importante é contarlo aos nosos amigos, os nosos familiares, contarlo en casa, explicarlo e ver que cousas diarias nós podemos día a día tratar de cambiar. Entonces, eso implica moitísimas cousas, non? Desde pensar moi ben que comemos, onde compramos o que comemos, onde viaxamos, sobre todo como viaxamos, con que frecuencia, como nos vestimos, non? Que agora está moi de moda pues, comprarse 20 camisetas por temporada, de moi mala calidad, que van a acabar todas en vertedoiros, e iso, pues, obviamente, un consumo de recursos que non pode ser, e entón é mellor comprarse un par de camisetas, pero que realmente nos duren e tal, non? Entón, bueno, cambiar esos hábitos de consumo e contarlo de xeito próximo, penso que é o máis importante. Que están facendo as autoridades para evitar a desaparición destas aves? É difícil tamén a pregunta. A ver, por empezar pola parte legal, que é importante, non? En España existe un ministerio que, bueno, de medio ambiente, que agora se chama de transición ecolóxica, e
ten unhas competencias moi limitadas, non? Eles aproban, por exemplo, hai cosas importantes, eles aproban, por exemplo, o que comentaba antes, que o Estado español de especies régimen de protección xeral. Dentro dese listado hai un catálogo español de especies amenazadas. Entonces, digamos que ese é o marco no que todas as autoridades teñen que traballar, non? Teñen que regirse por esa historia. Agora ben, pola peculiar forma de organización do Estado en España, son as comunidades autónomas as que teñen as competencias directas e concretas sobre as especies amenazadas, non? E entón aí, pois, a situación pode ser o máis variopinta, non? É dicir, porque hai algunhas comunidades autónomas que sí que están facendo cousas e hai outras que non fan nada, non? Ou que incluso fan constantemente políticas que están dañando, por exemplo, as especies que están en peligro, non? Por exemplo, a nivel de Galicia hai unha lei propia e hai un catálogo propio de especies amenazadas, non? Entón, ese catálogo propio de especies amenazadas ten dúas cousas, non? É dicir, as especies que están directamente en peligro de extinción teñen que ter un plan de recuperación e as especies que están, digamos, nun punto anterior, as especies que son vulnerables, que se chama, teñen que ter un plan de conservación. Entonces, eses dous tipos de plan para as especies amenazadas en Galicia non existen prácticamente para ninguna especie, o sea, existen para las, non recordo exactamente o número, pero bueno, de todas as que hai, debe haber como 5 ou 6 planes aprobados, como muitísimo, o resto ni teñen plan, ni nada, non? Entón, e eses planes aprobados non se están a executar tampouco, non? E iso é un problema grave, non? Por outra parte, se están aplicando políticas en outros ámbitos, digamos, que afectan ao territorio, que son malas para esas especies, non? E vos poño un exemplo, vos comentaba antes que si queremos salvar a Tartamania cincenta en Galicia, deberíamos parar xa o deterioro de hábitats abertos, particularmente das matogueiras, pero tamén zonas de cereal ou zonas de pastizal. Bueno, pois esas zonas se están poñendo cada ano con máis pinos, con máis piñeiros e con máis eucaliptos, non? E agora se pretende poñer unha fábrica en Palas, digamos que incrementará todavía máis o número de eucaliptos postos, non? E ademais se pretende facer con cartos públicos, non? Entonces, son dúas cosas contradictorias. Por un lado temos, digamos, un catálogo de especies cun plan que non está aprobado para a súa recuperación, para a súa conservación, e por outro lado temos políticas sectoriais, digamos, que están incidindo negativamente sobre esas especies. Entonces, que están facendo? Pouca cousa, pero o máis importante moitas veces non é facer, senón deixar de facer. Non sei se me explico, deixar de facer outras cousas. Que impacto cree que ten as decisións e actos humanos na extinción das aves? Pois é absolutamente determinante, non? Existen, en este momento hai unhas 11.500, máis ou menos, unhas 11.500 especies de aves, e se calcula que se extinguiron unhas 200 nos últimos anos, nos últimos 200 anos, 300, non? E é que a medida que foi colonizando o ser humano distintas zonas do planeta, pois foi extinguindo especies, non? Ben por caza, ben por pérdida de hábitats, ben por unha cuestión combinada, non? Entón, eso se ve moi ben, por exemplo, en como se extinguiron especies no Océano Pacífico, en todas as illas en torno ao Océano Pacífico, porque foi a última zona que o ser humano colonizou. Entón, a medida que iba colonizando illas, falamos de illas grandes como Australia ou Nova Zelanda, pero tamén das pequenas, a medida que iban colonizando iban desaparecendo especies, non? O mesmo pasou, pois, por exemplo, en Estados Unidos, en América, coa bomba migratoria americana, que pasou de haber millóns en moi poucos anos a extinguirse en menos de un século, non? É dicir, por caza directa, non? En Europa, vemos, por exemplo, a alca xigante, que é o que se chamaba antiguamente pingüino, non? Que era, pues, parecido a un pingüino actual, os que hai no hemisferio sur, se extinguiu tamén, bueno, que había por todo o Océano Atlántico, incluso entraba no Mediterráneo, e se extinguiu por caza, no século XVII. Entonces, realmente, responsabilidade toda, o sea, absolutamente toda.
En que sitio de Galicia se extinguen máis as aves e por qué? Bueno, non hai un sitio concreto. Hai unha... eu comentaba antes, non? Todas as zonas agrícolas, que ao final era a maior parte da paisaxe galega, non? Son as que teñen pois, unha amenaza maior, non? Entonces, onde hai menos aves, non? Pois, bueno, hai menos aves, pois, por exemplo, na zona atlántica, non? Onde vivimos nós, en Santiago, todo o que é a franxa atlántica que vai, bueno, pois, desde o norte de Portugal hasta rodea, bueno, pues, todo Galicia, entrando polo Cantábrico hasta Asturias, toda esa zona, digamos que é a peor no sentido de que, bueno, de que os ecosistemas terrestres están fondísimamente transformados hasta un nivel que bueno, que non vos podedes imaginar, porque o problema de todo isto que nos afacemos a ver as cousas como son, pero non como eran antes, ni moito menos como deberán estar, non? Entón, a paisaxe que se ve cando saídes do instituto, mirades pues, para o Monte Pedroso, son basicamente viñedos de eucalipto, que son especies exóticas, en dos casos invasoras, cultivadas por man do home, e entonces están ocupando calquera hábitat natural ou seminatural. Ese é o problema grande, digamos, en terra, non? O problema maior. E logo, pues, no mar, pues, obviamente, non hai unha zona concreta, pero sí que se ven espacios onde se reducen as especies que hai, por exemplo, no entorno ou na contorna das Illas Cesarias, non? Onde criaban o famoso arao dos cons e as gaivotas teledáctilas, non? E agora xa non o fan. Entón, bueno, son sitios que claramente podrían mellorar, non? Onda Cero informa que nas Illas Atlánticas hai un descenso do 75% no número de gaivotas e que poden convertirse nunha especie amenazada. Como se explica que lle pase isto a unha especie tan frecuente? A ver, todas as especies son frecuentes ata que deixan de ser, non? E entonces ese é o problema que estamos vendo. Entonces, os comentaba ao principio, cando preguntabades que como se identificaban as especies en período de extinción, e precisamente por porcentaxes de reducción, non? Entonces, si temos miles de parellas nun momento dado, en este caso no Parque Nacional das Illas Atlánticas, pasan 20 anos, que en términos biolóxicos, a vos 20 anos vos poden parecer moitos, pero en términos biolóxicos non é nada, é un parpadeo prácticamente, e sigue habendo miles, pero se reduce pois, en un orden de magnitud, é dicir, por exemplo, pasan de 200.000 a 20.000, por poñer un exemplo, non? Quitamos un cero aí, non? É un declive brutal, é un declive absoluto, non? Entonces, como se pode explicar eso? Bueno, pues ese xeito, non? Entonces, sabemos como empezar sempre as cousas, sabemos cantas aves, en este caso, cantas parellas de gaivota había, pues hai 10, hai 20, hai 30 anos, pero non sabemos exactamente cantas vai haber pues, dentro de 20 ou dentro de 30 anos, non? E estamos falando de períodos de tempo que son, en términos biolóxicos, son brevísimos, son unos términos moi curtos, non? Entón, claro, o problema das gaivotas que tiveron, eso de certo, nos anos 70, nos anos 80, un incremento moi grande das súas poboacións debido sobre todo a que había moitísimos descartes pesqueiros, é dicir, os barcos van pescando, van rexeitando moitos peixes, vísceras de peixes, etc. E os van tirando pola borda. Entón, as gaivotas van aí a comer, non? Iso supón unha fonte de comida, de proteínas moi grande, con moi pouco esforzo, entón, iso permite que medren as poboacións. E, ademais, había outro gran factor, que eran os vertedoiros, non? A día de hoxe, digamos que o lixo está máis ou menos controlado, non? Bueno, non se fan as cosas que se facían antes, pero ata hai uns anos todo o lixo se tiraba en vertedoiros, e entonces aí iban indiscriminadamente a comer pues, todo tipo de animais, non? Córvidos, algunhas aves rapaces, gaivotas, etc. Non? Cigoñas, incluso, en outros sitios, non? E entonces os vertedoiros tamén se controlaron, entonces eso supón unha fonte de disminución de comida pues, bastante importante, non? E a partir de aí, pues hai unha enfermedade que é a enfermedade paralizante das gaivotas que se quedan paralizadas e non se sabe todavía moi ben por qué, non? Hai varias hipótesis, que si son toxinas de determinadas algas, que si son falta de
determinada vitamina, determinados elementos, pero a realidade é que non se coñece moi ben, un virus incluso, non se coñece moi ben por que pode ser eso, non? Entón, a realidade é que se están reducindo en moitas zonas do mundo precisamente as gaivotas en zonas naturales. Cales son os retos do futuro para conseguir evitar a desaparición das aves que agora mesmo están en perigo en Galicia? Pois, un pouco que vos comentaba antes, eu penso que hai que tratar de conciliar o que é a conservación da natureza xeral, en particular da biodiversidade e das aves, máis concretamente, con outros aspectos da economía e da vida pública, non? Por exemplo, tratar de facer unha agricultura e unha gandeiría que sexan compatibles ca conservación da biodiversidade, facer unha explotación forestal ou explotar forestalmente o territorio, pero dun xeito que permita existir as aves, evitar contaminación no mar, e logo, bueno, pues, miles de pequenas cousas pequenas pero que están afectando, pues, desde abrir novas estradas, novas pistas, evitar incendios forestais, evitar parques eólicos en determinados lugares que teñen máis importancia, evitar a contaminación no mar, evitar tamén determinadas artes de pesca en determinados lugares. É dicir, se pode facer moitas cosas, pero bueno, o reto é ter o objetivo na cabeza e tratar de facer as diferentes políticas sectoriais, é dicir, pues, a política económica, pesqueira, agrícola, gandeira, enerxética, tratar de facelas compatibles precisamente co medio natural. E iso ten que ser de verdade, non basta, porque agora hai moito greenwashing, non? É dicir, non basta decir, non, bueno, es que isto é unha fábrica ou é unha explotación sostenible, non? Non, ten que ser o de verdade, non hai, porque o digas, non ocorre. Falou antes da importancia de manter os ecosistemas tradicionais e non plantar millo ou eucaliptos. Que outras opcións hai de cultivos para que a xente poda continuar a vivir do campo? Claro, a ver, non é tampouco non plantar millo, sino plantar menos cantidad de millo e entón permitir, por exemplo, o millo se planta basicamente como forraxe para as vacas, é moi rentable, non? É un cultivo de tipo industrial, entonces hai que pensar en volver precisamente o que se facía antes, e que as vacas, moita xente xa parece que xa o esqueceu, pero as vacas comen erva, e ademais a comen pastando nun prado, non? Entón hai que volver a ese tipo de explotación, non? De moito máis natural, non? Obviamente vai a ser menos rentable, pero existen mecanismos na Unión Europea para que esas cousas menos rentables non deixen de ser, non empobrezan precisamente a poboación rural, non? E logo, o tema dos eucaliptos é un tema moi curioso, porque dos eucaliptos vive algunha xente, pero moi pouca xente en realidade. É dicir, que vive son pues empresas madereiras, unha gran industria, en este caso ENCE, pero logo a xente común non vive exactamente dos eucaliptos, senón que complementa a súa renta dos eucaliptos. É dicir, o cultivo forestal en zonas agrícolas e gandeiras, como é o caso de Galicia, ocurre cando xa non se vive do campo. O sea, non é ao revés. Mentras vives do campo, non empregas pinos e eucaliptos constantemente, sino que é un pequeno complemento, ¿no? Entón, cando se plantan masivamente é porque a xente xa non vive do campo, que é unha cousa que a moitas persoas, incluindo economistas, incluindo señores maiores, costalles moitísimo de entender. Pois isto sería todo. Moitas gracias por estar con nós. Nada, gracias a vos. Espero que vos haya moi ben o traballo e que, bueno, que aprendades algo.